Eu estou tan cansada destes políticos que non me fío de ningún. Pero o PP xa tuvemos, xa sabemos o que hai, non sei. Eu ir a votar, non, xa me pasou a jana, porque cantos anos tuvemos con o mesmo sueldo, con un euro ao ano, é toda unha atrapallada. Tanto como ganan os políticos, e nós, é verdade ou non? Eso sabemoslo toda a xente, non é que non é ninguna novedade. Eu creo que se ha anticipado un pouco, independientemente que tendrá sus motivos y su estrategia, porque yo creo que es más bien una estrategia, pero yo creo que se ha anticipado un poquito. A lo mejor era necesario más adelante, viendo, pero más meditado, no tan, ala, pues pongo lecciones y ya está. No me apetece nada, con todos los temas que están habiendo y tal. Siempre he dicho que había que ir a votar, siempre he defendido la votación, y gente que no va a votar, pues siempre he dicho que no... que no hacen bien, pero estoy desanimada, la verdad. En lo que tendría ganas sería de poder gobernarlo con algunos de los míos, porque hoy no hay ni gobierno ni oposición, o sea, hoy sería debatible cualquier partido político. No hay un partido político que digas, va a llegar y no va a robar, o va a llegar y va a defender. Esto no. Pero somos los primeros, somos nosotros. No nos defendemos ni nosotros mismos. Que se deixen de votarse en cara si é legal, non legal, o que fixo Pedro, o que non fixo outro. Penso que é a forma de facelo. Esta é unha democracia e creo que hai que votar. Pero votar cando hai que votar, según a lei, a normativa. Eu teño ganas de votar. O problema é que, a miña opinión, con respecto a política e os políticos de hoxe, porque eu miro, o mellor é porque son dunha época determinada, miro hacia atrás, e a veces decimos, pensamos que o pasado foi mellor, non? A nivel políticos, pero a sensación que me dá en hoxe é que hai moito político sin capacidade, sin formación, non hai exigencias para ser, para estar dentro da política, senón que calquera oportunista ou calquera que este moi ben situado, ou que teña relacións, ou que teña o que sea, si está dentro da política, non se pide realmente, ou eu polo menos non sei que aparezca ninguna normativa de que cualificación hai que ter para estar aí. Eu polo menos, non, eu sei que quero votar. O problema é que hasta o último día eu estou aí, e pois casi chego ali e digo, por mira, hai que votar un. En blanco non vou votar porque penso que hai que votar, entón voto a un. Sí, normalmente voto, sí. Pero nestas eleccións, non, cada vez estou máis confuso en cuanto á política. Parece unha constante.